ser, por razóns lóxicas, moito, mas en calquera caso, espero que se alguén ten a mala idea de ir tamén a segunda das palestras non me bote a culpa en exceso por eventuais repeticións. Cal é a primeira idea que quero transmitirvos? Na visión común nas nosas sociedades, o crecemento económico é, digámoslo así, unha bendición de Deus. O que se nos ven contar é que ali onde hai crecemento económico hai tamén cohesión social, servizos públicos razoablemente alicerzados, o desemprego, a pobreza, a desigualdade non gañan terreno, en fin, os niveis de consumo son altos. Paréceme a mí que sobran as razóns para recear de todas estas supersticións. Permitídeme que enuncie media dúcia desas razóns. Primeira, o crecemento económico non xera ou non xera necesariamente cohesión social. Ben sabedes que a China creceu notablemente no decurso nas dúas últimas décadas. Non creo que ninguén afirme que hoxe a sociedade chinesa exhiba unha maior cohesión que 20 anos atrás. Todos os dados discorren polo camiño contrario. Segundo, a relación entre o crecemento económico e a creación de postos de traballo é moito máis nevoenta do que podería parecer. As economías capitalistas desenvolvidas creceran notablemente nas 3 últimas décadas, unha etapa na que procederan a destruir obxectivamente, en termos numéricos, postos de traballo. Terceira, o crecemento económico tradúcese a miúdo en agresións medioambientais literalmente irreversibles que configuran unha herdanza dramática en termos dos direitos dos integrantes das xeracións vindouras. Cuarta, en paralelo co anterior, el crecemento económico provoca o esgotamento de recursos básicos que sabemos non van a estar de novo ao dispor deses integrantes das futuras xeracións que veño de mencionar. Quinta, o crecemento económico dos países ricos bebe nun grau ou noutro do expolio da riqueza dos países pobres, algo que debería configurar un problema moral elemental para todos nós. Agrego unha sexta e última observación. En termos case individuais, o crecemento económico provoca o asentamento dun xenuíno modo de vida esclavo que nos invita a concluir que seremos máis felices cantas máis horas traballemos, máis cartos gañemos e, sobre todo, máis bens acertemos a consumir. Sempre que falo disto do modo de vida esclavo, adoito lembrar unha anedota que probablemente tedes escoitado algunha vez. Nunha das súas moitas versións está ambientada na costa mexicana. Un paisano está deitado xunto ao mar, achégase un turista norteamericano, falan entre eles e en determinada altura o turista pregunta: "E o señor en que traballa?" "Eu son pescador." "Caramba, un traballo moi duro. Traballará o señor moitas horas cada día, verdade?" "Bastantes. Cantas horas traballa por termo medio cada día?" "Eu botolle a pesca 2 ou 3 horas cada día." "Mas que me di, que fai co resto do seu tempo?" "Eu levántome tarde, pesco un par de horas, xogo un tempiño cos meus fillos, durmo a sesta coa miña muller e no solpor sallo cos amigos a beber unhas cervexas e a tocar a guitarra." O turista reaxe airado e pregunta: "Mas como é o señor así?" "Que quer dicer? Que por que non traballa máis?" "E para que?" "Porque se traballase máis, en 2 anos tería un barco máis grande." "E para que?" "Máis adiante abriría unha factoría aquí na vila." "E para que?" "Co paso dos anos montaría unha delegación no Distrito Federal." "E para que?" "Un tempo despois abriría escritorios nos Estados Unidos e en Europa." "E para que?" "As accións da súa empresa cotizarían na bolsa." "E para que?" "Sería vostede inmensamente rico." "E para que?" "Bom, que sei eu, cando o señor teña 65 ou 70 anos, podería retirarse tranquilamente e vir aquí a viver para levantarse tarde, pescar un par de horas, xogar un tempiño cos seus netos, dormir a sesta coa súa muller e sair cos amigos pola tarde a beber unhas cervexas." Todo aquilo que se lle propuña despois
de anos de traballo extenuante era paradoxalmente aquilo do que xa disfrutaba no momento presente. Sempre que conto esta anedota me vexo na obrigación de recoñecer que carreta bastantes fugas. Unha delas é que non explica convincentemente cantas horas traballaba a muller do mexicano protagonista, mas pido que por unha vez afastemos esta dimensión da discusión. Permitídeme que coa mesma vocación resgate outra historia, que procede dun bellísimo artigo dun premio Nobel de Economía chamado Vasily Leontiev. Aínda que o nome e o apelido son rusos, tratábase dun norteamericano coñecido porque foi o ideador do que se chaman as tablas input-output. Nese artigo de hai, se cadra 35 ou 40 anos, Leontiev asumía unha comparación entre os sistemas de transporte dos Estados Unidos e da China. Vaya por diante que o seu propósito, como veredes axiña, non era comparar dous macrosistemas económicos, o capitalismo norteamericano e o que fose que había naquel momento na China. Poderíamos sustituir o nome da China por o nome de Tailandia e de Birmania e supoño que o argumento ficaría igual. Que era o que contaba Leontiev? Comezaba dicindo: os Estados Unidos dispoñen do sistema de transportes máis desenvolvido do mundo. O número de carros por habitante é o máis alto do planeta. O consumo en termos de gasolina por habitante ao ano, de novo, é o máis alto do planeta. Nos Estados Unidos está o maior número de quilómetros de autoestradas en todo o planeta. Agora ben, cando chega o momento de avaliar como ese superdesenvolvido sistema de transportes satisfai as necesidades obxectivas dos cidadáns norteamericanos, os problemas aparecen inmediatamente. Por que? O norteamericano medio reside a 55 minutos en carro do seu traballo. Ten que madrugar moito cada mañán. Normalmente se ve inmerso en xigantescos atascos que danan os seus nervos e danan tamén o medio natural. E comúnmente chega tarde a traballar. China, proseguía Leontiev, prácticamente non aparece nos anuarios estatísticos internacionais. Falo, non esquezades, de hai 35 ou 40 anos, ben sabedes que a realidade mudou moito. Na China prácticamente non hai carros, o consumo de gasolina é irrisorio, o número de kilómetros de autoestrada inexistente, e porén, o chinés medio reside a 5 minutos en bicicleta do seu centro de traballo. Pode dormir unha hora máis que o seu amigo norteamericano cada día. Non se ve inserido en xigantescos atascos que danen os seus nervios e o medio natural e comúnmente chega en hora a traballar. Leontiev preguntábase, claro, cal destes dous sistemas de transporte era obxectivamente máis desenvolvido, sen ignorar, naturalmente, que resultaba máis que probável que o chinés medio non inxerise o número de calorías necesario para levar adiante unha vida digna. Segunda observación que quero facervos. Por trás da proposta do decrecemento hai unha conciencia rotunda no que atinxe a un problema central: os límites medioambientais e de recursos do planeta. Se vivimos nun planeta con recursos limitados, non parece que teña moito sentido que aspiremos a crecer ilimitadamente. Tanto máis canto que sobran as razóns para concluir que deixamos moi atrás as posibilidades medioambientais e de recursos que o planeta nos oferece. Permitídeme que tente resgatar esta discusión da man de tres historias diferentes. Que é o que di a primeira delas? Estamos nun barco que se move a unha velocidade de 25 nós, camiño dun rochedo co que inevitablemente vamos chocar a menos que modifiquemos drásticamente o rumbo. Que o que fixemos nos últimos anos ao abeiro, por exemplo, do célebre protocolo de Kioto? Reducimos un pouco a velocidade do barco. Xa non nos movemos a 25 nós, senón a 23. Cal é a consecuencia fundamental desta mudanza? Si o pronóstico inicial dicía
que demoraríamos 50 días en chocar co Rochedo, hoxe sabemos que demoraremos 53. Non parece que sexa de moito acogo. O problema central, que é o rumo do barco, non o enfrentamos. De tal maneira que está claramente diante de nós. Que é o que conta a segunda historia? A segunda historia fala do barco se cadra máis coñecido de todos os tempos, o Titanic. Por que morreu tanta xente a bordo do Titanic? Por unha razón fácil de identificar. Os botes salvavidas non permitían acoller a tantos seres humanos como estaban dentro do barco. Isto, en termos claro da metáfora, tiña remedio. A resposta é sí. O remedio pasaba por desmantelar os camarotes de luxo do Titanic e empregar a madeira para construir novos botes salvavidas. Permitídeme que neste caso subliñe o que considero que está evidentemente por trás da metáfora. O discurso dominante dinos que temos que enfrentar todos os problemas de tal maneira que ninguén perda. Esta é unha xenuína estafa moral. Aqueles que están a colocarnos diante do precipicio económico, social e ecolóxico, por razón teñen que perder. Que é o que di a terceira e última das historias que anunciaba? Imaginade un lago no que hai un nenúfar. Sabemos que o nenúfar se multiplica ao ritmo de 2 por 1 cada día. Se na segunda feira hai un nenúfar, na terza haberá 2. E sabemos tamén que con arranxo a ese ritmo o lago estará repleto de nenúfares logo de 20 días. De tal maneira que as plantas, faltas de espacio vital, morrerán. Se eu agora vos preguntase en cal deses 20 días pensades que o lago estará coberto na súa metade por nenúfares, un procedimento de razoamento rápido e espontáneo se cadra invite a responder o día 10. Axiña vos percataredes de que non é a resposta axeitada. A resposta correcta é o día 19. O día 19 os nenúfares ocuparán a metade do lago. Como quer que se multiplican por 2 cada día, o día 20 encherán todo o lago. O día 18 os nenúfares ocuparán unha cuarta parte do lago. O día 17 unha oitava parte. O día 16 unha 16ª parte. Poñamos por caso que estamos no día 16. Alguén dirá, non é tan grave o que fixemos. Só danamos unha 16ª parte da superficie do planeta Terra. Alguén replicará, témome con mellor criterio. Puxemos en marcha un procedimento endiabradamente rápido, de tal maneira que nos quedan 4 días. E de tal maneira, por demais, que canto máis demoremos a nosa intervención, maiores esforzos, enerxías e recursos serán necesarios. Por trás destas metáforas, hai un conceito central para explicar cousas importantes. Falo do que chamamos comúnmente a pegada ecolóxica. A pegada ecolóxica mede a superficie do planeta, terrestre como marítima, que precisamos para manter as actividades económicas hoxe existentes. Xa o dixen antes, todos os estudos conclúen que deixamos moi atrás as posibilidades medioambientais e de recursos que a Terra nos ofrece. Pensade que a pegada ecolóxica española é de 3,5. 3,5... xa me perdo nas cifras. Creo que sí. Pouco importa. Un pouco para arriba, un pouco para baixo. Que significa iso? Significa que para manter as actividades económicas hoxe existentes no Estado español precisamos 3 veces e media o territorio do Estado español. Como se mal resolve este problema? A través de unha presión inxente desenvolvida sobre os direitos dos integrantes das futuras xeracións e a través dunha presión non menos inxente exercida sobre os dereitos de moitos dos habitantes dos países do sul do planeta. Terceira observación que quero facervos. Estou na obrigación de transmitirvos o sentido de fundo dunha proposta central que surxe da perspectiva do decrecemento. Para facelo, vou botar man dun debate que se desenvolveu entre nós no Estado español hai máis de 30 anos. O debate referíase ao futuro da industria de armamentos. Os pacifistas daquela decían:
Decíamos, compre pechar esas fábricas. O que hoxe chamamos os sindicatos mayoritarios respondían, hai que preservar os postos de traballo. O que estamos a dicer agora é que un debate da mesma natureza debe agromar nos anos próximos, ben que ampliado a outros moitos sectores da economía. Aqueles que están na orixe do crecemento espectacular experimentado pola pegada ecolóxica. O que estamos a dicer de maneira máis precisa é que compre reducir a actividade de segmentos da economía como a industria automobilística, a da aviación, a da construcción, como non a industria militar ou, en fin, e por deixalo aí, a industria da publicidade. Alguén responderá inmediatamente: se actuamos desta maneira, xeraremos millóns de desempregados nos Estados membros da Unión Europea. Como faremos frente, desde a perspectiva do decrecemento, a este problema innegável? Faremos uso de dúas ferramentas principais. En primeiro lugar, propiciaremos o desenvolvimento de aquelas actividades económicas que gardan relación coa atención das necesidades sociais insatisfeitas e co respeito do medio natural. Si queremos dicelo así, estes segmentos da economía seguirán a crecer. En segundo termo, nos sectores da economía convencional que inevitablemente seguirán existindo, procederemos a repartir o traballo. Entendo eu que o produto da combinación destas dúas ferramentas é visiblemente preferível ao modo de vida esclavo que mal retratei antes. Permitídeme, en calquera caso, que faga dúas matizacións sobre o que vides de escoitar. Que di a primeira? Non estamos a afirmar, como algúns interpretan, que compre levar a actividade económica de produción e de consumo a cero. Isto sería un absurdo. Estamos dicindo que compre reducir a actividade económica para reconstruir niveis de pegada ecolóxica aceitáveis. Un estudo realizado na Franza hai anos concluía, por exemplo, que habería que levar os niveis de consumo enerxético para situalos nos propios da década de 1980. 1980 non é a idade de pedra, como algúns interpretan, aínda que, dito sexa entre parénteses, se cadra a idade de pedra ten máis vantaxes do que unha primeira ollada invitaría a concluir. Cal é a segunda observación que anunciaba? A perspectiva do decrecemento non ten un cariz triste e sombrizo. Está a dicernos que podemos viver mellor con menos, si somos capaces de reducir a pegada ecolóxica e de redistribuir radicalmente as riquezas, os recursos. O referente icónico da perspectiva do decrecemento non o achegan uns lamas que viven isolados nun mosteiro nunha cimeira do Himalaya, por respectável que poida ser esta opción. Se alguén se preguntar, por exemplo, que é o que os principais teóricos do decrecemento reivindican en materia de intercambio sexual, responderei que paradoxalmente reivindican un incremento ou un crecemento das relacións correspondentes que justifican sobre a base de que? Da necesidade de recuperar a vida social que fomos perdendo obsesionados como estamos polo mundo da produción, do consumo, da productividade e da competitividade. Cuarta observación que quero facervos. Paréceme a min que por trás da perspectiva do decrecemento hai 5 verbos que reivindican unha transformación radical das nosas sociedades. Son os verbos, naturalmente, decrecer, desurbanizar, destecnoloxizar, despatriarcalizar e descomplexizar as nosas sociedades. Deixo de lado o primeiro deses verbos, decrecer, porque me estou a referir a él desde hai bastantes minutos. Vou polo segundo, desurbanizar, ou se queremos retratar a cousa desde a outra perspectiva, ruralizar as nosas sociedades. Ben sabedes, non descubro nada, que hai 60, 80 ou 100 anos, moitos dos nosos avós deixaran o medio rural para pasar a viver nas cidades, nas que entendían que o escenario era máis habitável.
Hoxe asistimos incipientemente a un proceso de signo contrario, de xentes que consideran que as cidades son cada vez escenarios menos habitáveis, de tal maneira que compre recuperar moitos dos elementos de sabiduría popular e moitas das prácticas cotidianas dos habitantes do medio rural. En calquera caso, as persoas que son moderadamente conscientes do risco gravísimo dun colapso do sistema en que estamos, saben que unha das poucas respostas eficientes que temos diante dese risco é a que pasa por recuperar a vida rural. Falei, terceiro dos verbos, da urxencia de destecnoloxizar as nosas sociedades. Admitirei de bo grao que o verbo afecta certa dimensión provocadora. Se teño que empregalo de maneira máis mesurada, direi que debemos examinar críticamente cal é a condición presumiblemente emancipadora de moitas das tecnoloxías que o sistema nos entrega gratuitamente. Jon Sersan é o principal teórico do que se chama o anarcoprimitivismo. É un pensador desmesurado, mas por momentos venme á cabeza que só os pensadores desmesurados son interesantes. Sersan afirma que todas as tecnoloxías criadas polo capitalismo levan por trás a pegada da división do traballo, da xerarquía e da explotación. É un pensamento serio, que obriga a matinar nas nosas opcións. Eu xa dixen que non vou tan lonxe. Invito simplesmente a analizar críticamente esas tecnoloxías que o sistema nos oferece. Permitidme que os propoña un exemplo bo. As ilusións ópticas vencelladas con Facebook. Eu teño 5.000 amigos en Facebook. Alguén podería chegar á conclusión, obviamente precipitado, de que a miña vida social é moi rica. Ben sabedes que non ten nada que ver unha cousa coa outra. Un chega a casa pola noite, acende o computador e pode deixarse levar pola impresión de que este país se encontra inmerso nunha auténtica evolución revolucionaria. Obviamente non é o país, son os nosos amigos no Facebook, mas se un non é capaz de administrar isto prudentemente, pode chegar a conclusións moi delicadas. Falei, en cuarto termo, da urxencia de despatriarcalizar as nosas sociedades. Dentro de ben pouco vou defender a construcción de espazos autónomos, autoxestionados, desmercantilizados e despatriarcalizados, como supoño este espacio no que estamos. Eses espacios existen en moitos lugares e é verdade que en moitos casos progresaran no camiño da autoxestión e da desmercantilización e, porén, manteñen indemnes todas as regras da sociedade patriarcal, algo que obriga a manter unha prudente distancia no que atinxe a súa dimensión presumiblemente emancipadora. Digo de outra maneira, eu son un libertario. E moitas veces pensei que un elemento fundamental que separa a cosmovisión libertaria das propias do resto das esquerdas garda relación con esta discusión. Explícome. Para a esquerda tradicional, o problema principal resúmese dicindo: aquí estamos nós, aí está o sistema. Temos que demostrar que somos máis numerosos e máis fortes que o sistema. A percepción libertaria é similar, mas con un agregado importante. Di: aquí estamos nós, aí está o sistema. Temos, en efeito, que demostrar que somos máis numerosos e máis fortes que o sistema. Mas nunca debemos esquecer que formamos parte do sistema que queremos botar abaixo, de tal maneira que a súa lógica, as súas conductas, influen poderosamente na nosa actividade cotidiana. En calquera caso, he volto ao da despatriarcalización botando man dun dos moitos elementos que poderíamos empregar. O 70% dos pobres hoxe existentes no planeta son mulleres. É unha porcentaxe moi rechamante. Non estou a falar dun 52% de mulleres pobres confrontado con un 48% de homes. Estou a referirme á distancia abrallante que separa, que afasta un 70% dun 30%. Quen en estas condicións afirmar que os problemas de marxinación atávica no ámbito material e no simbólico das mulleres están a ser solucionados, témome que está a darlle as costas á realidade.
Empleguei un quinto e derradeiro verbo, o verbo descomplexizar. Aceitamos sociedades cada vez máis complexas, con unha consecuencia moi delicada. Cada vez somos menos independentes, cada vez somos máis dependentes. O meu amigo Ramón Fernández Durán morreu en Madrid hai máis de 5 anos, poucos días antes de que estoupase o 15M. Nos seus libros case póstumos repite unha e outra vez unha idea que me interesa rescatar. Di: moitos dos deserrados do planeta, habitantes dos países do sur, encóntranse paradoxalmente en mellor posición do que a nosa para facer frente ao colapso que se aveciña. Por que? Viven en pequenas comunidades humanas. Mantiveran unha relación moito máis fluida co medio natural. Preservaran unha vida social moito máis rica que a nosa. En derradeiro termo, son paradoxalmente moito máis independentes do que o somos nós. Pensade no que pode acontecer neste país se deixan de chegar os suministros de petróleo. Todo isto se ven abaixo da noite para mañá. De tal maneira que si queremos recuperar independencia, por forza, teremos que apostar por reducir a complexidade das nosas sociedades. Quinta observación que quero facervos. Ás veces, o contido dunha teoría ou dunha perspectiva entra máis facilmente na cabeza se un prefire botar man dun exemplo ou dunha anedota. Cando eu falo de decrecemento, normalmente o exemplo que propoño é do AVE, mas prefiro hoxe reservalo para outra palestra. Vou vos contar unha historia diferente, máis persoal neste caso. Eu non son unha persoa particularmente consecuente, mas agocho algunhas virtudes que nacen das miñas carencias. E unha das miñas moitas carencias é que non sei guiar, non sei conducir. En esas condicións, despois de pensalo moito, deducín que case era preferible non ter carro, non ter un coche. Non tes carné, para que vas ter un coche? Alguén podería preguntarse se na vila na que moro, en Madrid, boto de menos dispor dun automóvel. A resposta é fácil, é sinxela, é rotunda. Non. Vexamos a cousa polo miúdo. Eu moro en Vallecas, que probablemente sabedes que é un bairro populoso situado no suleste de Madrid. Desde o portal da miña casa até unha estación da Renfe de Cercanías hai 4 ou 5 minutos caminando. Por termo medio demoro uns 50 minutos en chegar desde ese portal ao edificio onde eu dou aulas na Universidade Autónoma de Madrid, situada ao norte da cidade. 50 minutos en tren. Que acontecería se eu dispuxese dun automóvel? É verdade que moitos días chegaría antes. Demoraría, que sei eu, 25, 30, 40 minutos en vez dos 50. Mais outros días non sabería a que hora chegaba, por razóns que obviamente coñecedes. Se me vexo inmerso nun dos gigantescos atascos comuns nas grandes cidades e nas non tan grandes, e resulta que teño aulas ás 8:30 da mañán e demoro 40 minutos en chegar, mal negocio é este. En segundo lugar, sospeito que non preciso demostrar que en termos ecolóxicos o transporte público en xeral, o tren en particular, é manifestamente preferible ao automóvel. Tanto máis canto que este último comúnmente vai ocupado por unha única persoa. En terceiro lugar, o tren resúltame infinitamente máis barato que o automóvel. A literatura sobre decrecemento está chea de exhortacións dirixidas ás persoas que dispoñen dun automóvel e encamiñadas a que calculen cal é o número de horas de traballo que precisan para manter ese automóvel. Ás veces, o cálculo é desolador. Pensade os gastos que xera un automóvel. Comprado, pagar os impostos, a reparación, a gasolina, os seguros. Cantas horas de liberdade efectiva permite o automóvel e cantas horas de traballo esclavo previo son precisas para mantelo. Repito que o cálculo a miúdo é literalmente desolador. Un cuarto estadio,
Eu no tren podo ir lendo, algo que até onde chegan os meus coñecementos non debe facer os que van conducindo un automóvil. Vou ás aulas. Felizmente, agregarei. Supoño que se entende o de felizmente. Queira ou non o queira, todos os días me vexo na obrigación de facer un exercicio físico elemental que non asumiría de dispor de un automóvil. Non me gustaría que interpretaches isto como un alegato hiperfundamentalista contra o automóvel. Sei perfeitamente que hai persoas que moran en determinados lugares ou que teñen determinados traballos de tal maneira que o concurso do automóvil é inevitável. Intúo, porén, que non está a condición abrallantemente mayoritaria entre os nosos concidadáns que vivirían moito mellor se prescindisen do automóvil. Sexta e última observación que quero facervos. Interésame plantexar 3 observacións sobre algo que ten que ver co que vou chamar o estado da cuestión ou da discusión sobre o decrecemento. Esa é a primeira desas observacións. Se alguén me preguntase que instancias están hoxe en día en manifesta oposición a políticas decrecentistas, utilicemos este termo para descrevelas ou nos sirvamos de calquera outro, respondería inmediatamente que están os sindicatos, os partidos e os gobernos. Aí es nada, que diría outro, non? Prácticamente non queda nada fora da vida política institucional. Por que os sindicatos? Porque a lógica sindical é unha lógica estritamente vencellada co salario e co emprego. Algo que está moi ben, mas que compre a vir a outros ámbitos diferentes. Ollo que non estou a pensar só nos sindicatos mayoritarios, que obviamente teñen unha conciencia ecolóxica moi limitada. Estou a pensar mesmo no sindicalismo alternativo. Eu lembro que hai anos, falando con un colega da CXT anarcosindicalista, decrecentista convencido, explicoume o que ele entendía que cumpría facer nunha empresa menor de 20 traballadores. Convocar o empresario, unha asamblea, e dicerlle ao empresario: queremos que rebaixes os nosos salarios nun 10%. Ben podedes supor a sorpresa do empresario que diría: un 10%, non vos pesedes, rebaixo-vos os salarios un 5%. Non, o 10% non vamos baixar. Mas escoita un momento. Queremos que suprimas esta liña de producción e contrates a 3 persoas máis aquí. Pensamos que o escenario sociolaboral que estás a desenvolver é infumável, de tal maneira que o empresario preferiría subir o soldo dos seus traballadores antes que baixalo nesas condicións. En calquera caso, pídovos que reflexionedes un momento sobre o difícil que é que no mundo sindical se empecen a aplicar criterios diferentes que non coloquen como único baremo de prosperidade o salario e o emprego. Falei de partidos. Permitideme que neste caso bote man dun exemplo non malévolo, que é o exemplo que normalmente utilicei nos últimos anos. Eu podo imaginar que un día alguén pediu unha entrevista con Cayo Lara, daquela coordinador xeral de Izquierda Unida en Madrid, explicoulle a Cayo Lara que era isto do decrecemento. Podo imaginarme a resposta de Cayo Lara: home, comprendo que as cousas teñen que ir por aí, mas claro, se nós concurrimos ás eleicións con un programa que nunha das súas dimensións afirmas que temos que reducir os niveis de producción e de consumo, vamos ser lapidados electoralmente. Eu esperaba que o interlocutor de Lara o interrompese e dixese: Callo, vos ides ser lapidados electoralmente igual, non? Nesa situación, se cadra sería preferible que dixésedes o que tendes que dicer e que non estivedes tan pendentes do que escreven os editorialistas do diario El País ou os tertuliáns da cadena SER. E falei, en fin, de gobernos. Permitideme que retrate a circunstancia de novo con un ponto de ironía. No mes de xaneiro do ano 2011, esta estimulante figura intelectual que é Alfredo Pérez Rubalcaba, daquela vicepresidente do goberno español, convocou en Madrid unha rolda de prensa para promocionar unha medida que, se queremos ser xenerosos, discorría por o bo camiño.
a de reducir, lembrarédelo, a velocidade máxima en autovías e autoestradas, en autoestradas e autovías, de 120 a 110 km por hora. 4 meses despois, o propio Rubalcaba convocou outra ronda de prensa na que en sustancia dixo dúas cousas. A primeira, que a medida de xaneiro producira os efeitos desexados. Quero lembrar que a factura enerxética española se reducira en 400 millóns de euros e para alén diso o número de mortos nas estradas se reducira un 3, un 4%. Que foi o segundo que dixo Pérez Rubalcaba? Que de resultas dos dados anteriores se restauraban os 120 km por hora de velocidade máxima. Eu esperaba que algún dos xornalistas asistentes se achegase ao pescozo de Pérez Rubalcaba coa sana intención de estrangulalo, porque estaba a violentar as normas máis básicas da lógica formal. Se eu anuncio que a medida A ten provocado os resultados axeitados, o normal é manter a medida A e non retirar a medida A. Ben sabedes que o Partido Popular, aínda no goberno, coquetea co horizonte de subir a velocidade máxima en autovías e autoestradas para colocala en 130 km por hora. Algo que me parece que retrata ben cal é a actitude, simbólicamente, claro, dos nosos gobernantes, os de onte e os de agora, no que atinxe a problemas centrais como estes. Formulo unha segunda observación sobre ese estado da cuestión. Moitas veces contei que hai, se cada un par de anos, un xornalista me perguntou a min, como libertario, con quen pensaba eu que os libertarios debíamos falar e con quen pensaba eu que os libertarios debíamos establecer acordos ou pactos. O primeiro que lle dixen, claro, é que as dúas preguntas eran moi delicadas, que quen era eu para responder a iso, mas imaginemos que fose o cerebro gris dunha organización e tivese a obrigación de responder a esas dúas preguntas. Eu respondería así: dialogar, temos que dialogar con todo o mundo. Por qué? Porque non somos superiores a ninguén, e porque de todo o mundo se pode aprender. O de pactar, o de chegar a acordos, é un pouco diferente. En que sentido? Porque neste caso sí que me parece que as liñas vermellas son importantes. Eu estou disposto a chegar a acordos coas persoas ou organizacións que practican a autoxestión, que non delegan noutros a resolución dos seus problemas e que son conscientes do risco de colapso no sistema en que estamos. Digo con maior claridade que pensan que ese risco de colapso non remete a algo que pode acontecer dentro de 100 ou 150 anos, sino que remete a algo que pode manifestarse en 20 ou 30 anos. O panorama é cada vez máis delicado. Mudanza climática, esgotamento progresivo de todas as materias primas enerxéticas que empregamos, crise social, crise financeira e crise demográfica. O panorama, repito, é realmente delicado. Se non somos quen de incorporar en todas as nosas actividades esta dupla dimensión da autoxestión e da conciencia do colapso, moito me temo que hai algo que estaremos facendo profundamente mal. Vou polo terceiro e último dato que quería empregar. Eu comprendo perfectamente que cando se fala de decrecemento, unha imaxe que ven inmediatamente á cabeza é a dun activista hiperconsciente dun movimento social crítico. Está ben, comprendo, mas non desbotemos a posibilidade de que persoas normais que non forman parte de ningún movimento social crítico, en virtude da súa experiencia cotidiana, cheguen a conclusións semellantes ás nosas. Hai varios anos foi traducido para español un libro dun profesor australiano chamado Clive Hamilton. O libro intitúlase El fetiche del crecimiento, falando en propiedade non unha defensa do decrecemento, senón unha crítica do crecemento. Nese libro, Hamilton ecoa un estudo realizado pola Unión Europea nos países escandinavos. Ben sabedes que xeralizar os debates sociais nos países escandinavos a unha situación como a nosa é unha tarefa moi delicada, mas ese estudo
reférese a unha figura que coñecemos ben. Unha persoa de certa idade que perde o seu posto de traballo e encontra problemas infinitas para atopar outro posto de traballo novo, coa zozobra psicolóxica correspondente. Ese estudo conclúe que en Noruega, en Suecia, en Finlandia, é moi común a figura desta persoa que descobre que con unha subvención, unha pensión pública que se cadra equivale a unha quinta parte do que gañaba antes, inmerso na roda do modo de vida esclavo, é infinitamente máis feliz, reducindo significativamente os seus niveis de consumo estúpidos que mantiña antes. Permitídeme que subliñe que non estou a falar agora de activistas hiperconscientes de movementos sociais críticos, que estou pensando en persoas normais na rúa que se cadra nos van dar algunha sorpresa agradável en termos de conciencia no que atinxe a problemas de fondo. Acabo. Cando falo de decrecemento, adoito terminar lembrando algo que me pasou hai uns anos. Convidaronme a participar nunha mesa redonda nunha facultade da Complutense de Madrid. Compartín esa mesa redonda cunha muller que daquela era unha das estrelas en ascenso de televisión española, sometida aos dardos críticos do Partido Popular, que Seica entendía que era unha esquerdista desbocada. A esta muller tocáballe falar das manipulacións nos medios de comunicación. A min correspondíame facelo do decrecemento. Non eran dúas materias que tivesen unha relación moi evidente entre sí. O feito certo que cando chegou o debate posterior, en determinada altura, chamei a atención sobre unha idea. Dixen, parece lamentável que neses programas matinais de televisión dos diferentes canais, polos que no decurso dos 2 últimos anos pasaran centenares de políticos, de sindicalistas, de economistas, ninguén tivese a oportunidade de chamar a atención sobre as moitas eivas do crecemento económico. Ninguén tivese a oportunidade de explicar en tempo e modo que é isto do decrecemento. Esta muller reaxiu inmediatamente e garantiu que en adiante, no seu medio de comunicación, ese silencio tocaría ao seu fin. Non voltamos a saber absolutamente nada dela. Mas lembro perfeitamente que foi o que me dixo cando nos despedíamos. Achegouse moi solícita e díxome: "Oe, Carlos, isto do decrecemento non será unha cousa un pouco revolucionaria, verdade? Como podedes intuir, eu fitei nela sen saber moi ben ante que monstro estaba e que podía responder. Entre outras cousas porque tiña ao alcance da man dúas respostas diametralmente diferentes e as dúas razoáveis e legítimas. A primeira tería consistido en dicer: pois, oi, así, para que vamos a enganar? Se estamos a defender a primacía da vida social, a autoxestión e a acción directa, tendo en conta cales son as regras de xogo dominantes das nosas sociedades, descrever iso como revolucionario parece respeitable. Mas tiña ao alcance da man unha resposta completamente diferente, que tería consistido en dicer: pois, olla, non, esta é unha perspectiva que surxe na cabeza de xentes moi tranquilas que están cada vez máis preocupadas pola impronta que a especie humana vai deixar ás xeracións vindouras e tamén, por certo, ás restantes especies coas que partillamos o planeta, de tal maneira que decidimos privilexar os dereitos deses habitantes das xeracións vindouras e tamén os dereitos dos integrantes desas especies, de tal maneira, en fin, que non nos importa que nos cualifiquen como conservadores, atribuindo, claro, a este adxetivo un significado diferente do que corresponde aos nosos conservadores oficiais, o señor Rajoy, que ben lembraredes, que invocou a testemunha do seu curmán de Sevilla para afirmar que a mudanza climática non era unha realidade. Nestas condicións, se non somos quen de decrecer no mundo opulento, en virtude dun proxecto consciente, racional, paulatino, ecolóxico, social e solidario, terminaremos por decrecer de mala maneira, xa estamos neste camiño, de resultas do afundimento do capitalismo global que padecemos. Obrigado por terme escuchado.
gracias de volta, Carlos, por as súas verbas. Abrimos unha pequena quenda de palabras, por se queres facer alguna reflexión ou pregunta. Así que alzade a man e vos dando a palabra. Yo tengo así dos breves. Cuando hablaste de los plazos de colapso, quitaste 20-30 años. Con el actual planteamiento político, esto nos da muy breve margen, ¿verdad? Porque ahora mismo hay unas próximas elecciones, 4 años con el PP, al fin y al cabo, el que va a volver a gobernar, aunque Unión, un partido político nuevo, tiene poco margen. Y la otra es que te la tengo que hacer, porque lo citaste. Hablaste del anarcoprimitivismo. ¿Me podrías ahí en 2 minutos breves citar tu opinión sobre el tema? Non. Toma por ocupado. A ver, calquera pronóstico sobre cando se vai producir o colapso é delicado. Por qué? Porque teríamos que pornos antes de acordo sobre o que entendemos por colapso, non? Esta é unha discusión máis complexa do que unha primeira chega podería parecer. Mas a maioría dos expertos serios empezan a falar da etapa que discorre entre 2020 e 2050, que é a etapa na que con certeza a temperatura media do planeta terá subido ao menos 2 graus con respecto aos niveis preindustriais e que é a etapa na que se farán sentir con fortaleza os efeitos dos picos do petróleo, do carbón, do uranio, do gas natural. Si a isto agregamos que o escenario planetario non é precisamente interesante, un pouco na onda na que ti mencionaches o panorama español, digamos que en termos sociais, en termos financeiros, en termos demográficos, os problemas van a máis en vez de ir a menos, parece que o diagnóstico é moderadamente certeiro, con un agregado importante que ten algo que ver con algo que dixen antes. Este é un debate que non forma parte da discusión política. Si un se lanza a tarefa de analizar os programas de todas as forzas políticas importantes que concorren nas eleicións españolas, por ir a este exemplo, descobre que o do colapso non está. Parece que eses programas están inmersos nun curtopracismo aberrante que ignora todos estes debates de fondo. No mellor dos casos, chama a atención sobre a necesidade de enfrentar os problemas máis urxentes, mas un ten direito a preguntarse: e cales son os problemas máis urxentes? Porque isto non é urxente, claro. A semana próxima publico un libro sobre isto, do colapso. En este libro boto man dunha metáfora que me parece interesante. A metáfora di: imaginemos que mañán un centro de investigación de máximo prestixio afirmase que é inevitável que no ano 2072 un meteorito gigantesco choque co planeta Terra, de tal maneira que debemos prepararnos para mutacións substanciais que se poden traducir na desaparición da especie humana. Parece evidente que o día seguinte Nacións Unidas, os gobernos, as forzas armadas, os centros de investigación se porían a tarefa de investigar que é o que podemos facer para evitar isto. Que diferencia hai entre isto do meteorito e do colapso? Hai 2 diferencias. Unha, que non podemos propor unha data estricta. E a segunda, que o colapso é o produto da acción da especie humana, que é algo bastante grave. Creo que este é o escenario mental no que deberíamos situarnos. O do anarcoprimitivismo. Eu teño simpatía pola proposta anarcoprimitivista. Moitos dos conceitos que emprego o seu para nos debates nos que me veo inserido ás veces chamar a atención sobre algo que é importante. A que me refiro? Hai xentes que demanda un argumento respeitável din: o que os libertarios defendedes é interesante, mas non é realizável, porque infelizmente só podedes propor como exemplo de elevada práctica das vosas ideas algo que aconteceu en determinados países en momentos moi precisos. Os sovietes nas revolucións rusas de principios do 20, os consellos obreiros na Hungría, na Alemanha ou na Italia, ou as colectivizacións durante a Guerra Civil Española. A miña resposta é sempre a mesma. Non é así.
Eu penso que a maioría das sociedades humanas durante a maior parte do tempo funcionaran de maneira autoxestionaria, practicando a acción e a democracia directa. Até o punto de que, de maneira un pouco provocadora, me sinto na obrigación de salientar que o que é excepcional é o mundo do Estado, do capitalismo e da sociedade patriarcal. Algo que coloca en primeiro plano a necesidade como pouco de respeitar esas sociedades que chamamos primitivas e atrasadas e que probablemente ofrecen claves de comprensión dos feitos e de acción moito máis intelixentes do que as nosas. En ese sentido, pareceme que ler os anarcoprimitivistas é un exercicio fructífero, aínda que debemos partir, e esta é outra facción da cuestión, de que resulta extremadamente difícil asumir unha transformación social cando vivimos no planeta 7.000 millóns de seres humanos ou cando hai megalópolis con 20 millóns de habitantes. Mas en calquera caso, o simples feito de colocar esta discusión sobre a mesa creo que é importante, creo que é importantísimo. Grazas. A ser posible o asteroide que non o eviten e que chegue antes. Como? O asteroide ese que chegaba nos 72, que chega antes e que non poden evitar. O que o manden eles. O que o manden eles. Incentivos humanos chegan. Alguén máis quere facer alguna pregunta? Sí, vale. De entrada, todas as persoas gustalle considerarse un adxetivo ou un calificativo para acoller todas estas grandes ideas e mezclarlas nunha soa palabra, verdad? Comunista, capitalista, conservador, derechas e esquerdas. A verdade é que eu non sei considerarme perfectamente en ningún grupo, xa que, debido a que son bastante xove, encontrome nunha gran diversidade de ideas que aún teño que procesar a bastantes tempos. Entón, a mi idea principal é que o humano ten destino de desarrollarse, non? Ou ao menos é o que a historia deu-nos ver. A tal velocidade que estamos a acabar por destruir o mundo en que nos encontramos. A verdade é que é verdade. A verdade é iso mesmo. O decrecemento é inevitable e temos unha fecha que non sabemos cando. E se non paramos, todo este mundo vai acabarse moi pronto. Pero a miña idea é que tiña esperanza de que todos os humanos chegase a encontrar esta pedra filosofal, este sistema que, organizando todas as mentes como unha, podería chegar a dominar o universo. Este pensamento que chegaría a controlar a todas as persoas e conectarnos como un, e poder chegar a outros planetas e levar a vida e protexela durante todos os milleiros de anos que nos acaban. Isto é un pensamento moi lexano e, por lo tanto, levado a ciencia ficción, porque xa que como podemos comprobar, o humano non é perfecto. Todos os problemas que temos é por o desgarramento da persoa, da suposta alma e de outras persoas que podemos considerar negativas e somos tan diversos que nunca chegaremos a un acordo completamente definido. Pero isto chocoume moitísimo de a destecnoloxicación. Eu son xove e podería considerarme ambicioso, por lo que sempre aspiraría máis. Pero encontro razón en que nunha vista práctica a tecnoloxía está esclavizando o humano. Pero, sen embargo, quero pensar que a tecnoloxía será o que nos leve moi lexos. E se podemos considerar iso como unha opción para chegar ata o máis longe, pois podería comprometerme a ello. Por exemplo, agora mesmo tamén poderíamos ver que a razón do traballo e da economía en xeral é porque encontrámonos nun sistema de que cada vez o traballo humano valórase menos, porque pode ser feito na práctica por un robot que pode sustituirlo. Isto co desarrollo humano tamén podería verse. Se nos encontramos nunha posición futurística na que o traballo fose completamente liderado por robots, con esperanza non hai ningún interruptor de por medio.
pois poderíamos chegar a unha nova idea, e un novo futuro, no que todos os humanos poderíamos vivir en paz e armonía. Entón, a pregunta exactamente é como poderíamos luchar contra o crecimiento, como poderíamos luchar contra o crecimiento chegando a poder aproximarse a esta utopía na que podamos dominar a galaxia e despois o universo. O único que non me gustou da tua intervención foi o final, non? Esto de dominar a galaxia e o universo. Bueno, dominar non, chegar longe. Bueno, claro, era unha brincadeira, De momento conserva lo que explotar. tienes. No, rídome porque sabedes que este verán saiu por aí unha noticia que dicía que dous científicos españois descubriran noutra galaxia un planeta en condicións moi similares ás da Terra. Eu dixen, que horror. Similar a nosa, pobre xente, non? A ver, fago dúas observacións. Eu entendo o que dixetes sobre a tecnoloxía, mas sospeito que non concordo. En parte, por algo que tamén dixeches, os usos nocivos da tecnoloxía, que son moi evidentes, non? En parte tamén por algo que dixeches. Parece que máis ben somos escravos da tecnoloxía e non que a tecnoloxía estea ao noso dispor. Mas en calquera caso, eu creo que debemos manter unha distancia moito máis prudente con respecto á tecnoloxía. Hai 2 anos, lembro que aquí en Vigo, nun acto público, saiu esta discusión sobre a destecnoloxización. Eu, un home de certa idade, fixe unha pregunta moi delicada, das máis delicadas que tiven de enfrontar na miña vida. Dixo, eu estou aquí vivo grazas a unha tecnoloxía médica que permitiu que salvase a vida. Ti, Carlos, estás en contra desa tecnoloxía. Como podedes pensar, a pregunta era un pouco delicada, eu non podía decirle, sí, que te dioses morto, non? E eu tiven que botar man dunha resposta políticamente correcta, dixen, eu non estou nin a favor nin en contra das tecnoloxías. O que quero facer é preguntas relativas á condición social e ecolóxica desas tecnoloxías. Por que a social? E vencei o argumento coas tecnoloxías médicas. Non vai a ser que esa tecnoloxía da que ti te beneficiaches estea ao dispor do 5% da populación planetaria. Porque entón haberá algo que estamos a facer mal. É evidente a outra dimensión, a ecolóxica. Estas tecnoloxías que estamos a empregar son sustentables? Ou estamos a aproveitar recursos dos que non van poder botar man as xeracións vindouras? Pareceme que esta é a maneira axeitada de enfrentar o problema. Mas debo confesar que eu simpatizo máis, se cadra por provocación, coa perspectiva dos luditas ingleses de principios do século XIX. O movimento ludita foi un movimento que nos inicios da industrialización se dedicou fundamentalmente a destruir as máquinas. E ollo que sabemos que eran moito máis lúcidos do que parecían. Escoitaban a mesma ladeiña que escoitamos nos agora. Vamos introducir máquinas para que teñades que traballar menos, de tal maneira que os vosos salarios e os bens que ides consumir van crecer. Obviamente non foi así. Aconteceu literalmente o contrario. Mas en calquera caso, quero chamarte a atención sobre un tipo de argumento que é delicado e que interpreta que as tecnoloxías son neutras, de tal maneira que o importante é quen as controla e quen as dirixe. Con certeza, en algún caso, son neutras, mas noutros casos, e volto ao argumento de Sersan, non o son en absoluto. Levan por trás a pegada da xerarquía, da explotación e da división do traballo. Outro comentario sobre isto, do traballo. É unha materia moito complexa. Neste caso, pareceme que todas as esquerdas, mesmo a libertaria, temos naufragado. Ese lema que estaba na entrada de moitos campos de concentración exterminio nazis, iso de o traballo faravos libres, parece que foi aceite por todo o mundo. Cando sobran as razóns para afirmar literalmente o contrario. É o traballo a fonte principal da esclavitude. Todos en varios libros. E un deles é un libro,
manifestamente vencellada coa vontade de manter o traballo en determinados camiños e de escapar de traballo nos ámbitos diferentes. Lémbrame agora a cabeza unha brincadeira que contaba un amigo en Madrid, decía que se encontraban dúas persoas e dicía, ¿y el trabajo qué tal? Dice, me parte la mañana. Esa é a perspectiva que temos que pegar. A outra decía, ¿qué? ¿Y el trabajo qué tal? No tengo tiempo, ¿no? Pois creo que esta é unha perspectiva interesante porque temos que revisar toda a nosa relación co traballo. Algo para o que o decrecemento é de certa axuda. Ollo con isto, claro, cando conseguimos automarginalizarnos da obsesión por producir, inmediatamente se reduce a nosa obsesión por traballar. Pero en calquera caso, eu mesmo, se a min me pregunta se son consecuente co que estou a dicer, non. Eu veño no tren hoxe lendo as cousas que entendo que debo ler, de tal maneira que estou claramente mergullado na cultura do traballo, mas considero que un mecanismo emancipatorio elemental é o que plantexa seriamente o horizonte de sair da manía obsesiva do traballo. Sí, boa tarde, Carlos. Vamos a ver, desde datos que se han contrastado, desde esta crisis última do capitalismo, que por certo o capitalismo sempre estuvo en crisis, desde o meu punto de vista, e o resolveu con guerras parciales ou guerras mundiales, e polo que eu estou lendo, informo, de que estamos na terceira guerra mundial, pola crisis profunda do sistema capitalista, pero tamén é certo que hai un dato, creo que esperanzador, que a partir do 2008 medraron exponencialmente moitos proxectos cooperativistas, autogestionados e de economía social. Ti como ves a perspectiva nese campo? Que papel crees que debe xogar este mundo? Economía social, autogestión e cooperativismo en xeral. Cales son as fortalezas e as debilidades? En primeiro lugar, non dubido que é certo que dis. Certo no propio Estado español. Eu creo que a principal pegada do 15M é esa. Desde o meu ponto de vista, como abriu a calde para que espazos autónomos autoxestionados empezasen a agromar. Cal é o problema? Ben o sabes, que o ritmo co que nos crecemos é infelizmente moi lento en comparación co ritmo en que a miseria do sistema crece. De tal maneira que a duras penas conseguimos contrarrestar o que está aí. Mas en calquera caso, a mí me parece que empezou a mudar a perspectiva da xente común, que empeza a ver con ollos diferentes determinadas iniciativas ou espazos que antes, amparada na lógica demonizadora do sistema, comúnmente criticaban. Para mí, esta é, ben o dixeches ti, a única noticia saudável nos últimos anos. Ainda que admitirei que é unha noticia suficientemente saudável como para que nos vexamos na obrigación de darlle o pulo que merece. Dixeches algo que me trouxe a memoria, algo que normalmente digo sempre, mas que hoxe en día non o dixen. Dixeches ben, o colapso sempre estivo en crise, o capitalismo sempre estivo en crise. A verdade é que hai xente que utiliza ese argumento para chegar á conclusión de que vai sair tamén desta crise. Eu debo confesar que son bastante escéptico. A mudanza climática e o esgotamento das materias primas enerxéticas son dúas discusións suficientemente fortes para que sexa lexítimo concluir que o capitalismo A non está a enfrentar estes problemas e B vai ver como lle pasan factura estes problemas, de tal maneira que o que aconteceu no pasado probablemente neste ámbito non é ninguna iluminación suficiente sobre o que pode facer o capitalismo. Mas non era isto que quería salientar. O propio conceito de colapso ten certa dimensión etnocéntrica. Nos entendemos o que significa a palabra colapso porque damos por descontado que non estamos aínda no colapso, que temos moitos problemas, mas que aínda non se produciu un afundimento de todas as institucións e as regras de xogo. Explicarlle o que é o colapso a un cativo nacido na franxa de Gaza é extremadamente difícil. Por qué? Porque ese cativo viviu sempre no colapso, de tal maneira que non ten a posibilidade de distinguir o seu horizonte vital doutra realidade diferente. En realidade o que veño de dicer, podo dicero tamén do propio conceito de crise.
Eu penso que o noso conceito de crise está vencellado con unha visión cíclica dos feitos. Nos interpretamos que hoxe estamos nunha etapa de crise e de recesión, mas parece que a lógica dominante afirma que despois de mañán verá unha etapa de bonanza económica e despois virá outra crise e máis adiante outra bonanza. Nos países do sul esta percepción non é así. Por qué? Porque non existen estes altibaixos que veño de mencionar. Moitas veces contei que hai moitos anos e preguntei a Eduardo Budinas, o etólogo uruguayo, como levaban no seu país a hiperinflación. O feito de que o pan costase 10 pola mañán e 12 pola tarde. E respondeume carregado de ironía, dixo: no meu país vivimos nun escenario de bancarrota estável. E bancarrota, mas como é estável, a percepción dos ciclos non se revela. De tal maneira que, non é exactamente, non estou a dicer isto, que non teñan un concepto de crise, mas non lle atribúen esa palabra o mesmo significado ou a mesma entidade que lle atribuimos nós. Sí, quería preguntarte, si consideras que para o proceso de crecemento, que papel xogaría a renta básica? A miña resposta ten dous elementos diferentes, un a favor e outro en contra. O elemento a favor asume a forma dunha aceitación da renda básica como unha fórmula provisoria que permite resolver problemas. En que sentido? A aplicación dun programa de decrecemento por forza ten que xerar problemas. Remítome á condición desos sectores productivos que antes mencionei, a industria automobilística ou a da construcción. Neses ámbitos haberá desempregados. Bon, pois un ten que desenvolver ferramentas que permitan facer frente a eses problemas. No mundo libertario no que me movo, é verdade que hai certa reticencia a aceitar isto das etapas de transición. Porque parecen pensar os meus colegas que inmediatamente instituiremos o comunismo libertario de tal maneira que os problemas desaparecerán da noite para mañán. Obviamente non é así. E por iso eu aceito que nunha etapa de transición ferramentas como a renda básica poden ser úteis. Cal é a outra faceta da cuestión? Non conseguín que ninguén até agora me explicase cal é a dimensión autoxestionaria da renda básica. Parece que o proxecto carreta unha institución que outorga esos recursos e entrega eses recursos aos cidadáns, aos habitantes, aos traballadores. De tal maneira que o proceso autoxestionario correspondente non o vexo. De tal maneira que, en último termo, direi que na miña visión da sociedade do futuro non terá cabida algo como a renda básica, aínda que, claro, alguén agregará que probablemente tampouco terá cabida a moeda, o traballo asalariado e a mercadoría, de tal maneira que, postos nestas, teremos que abandonar outras moitas cousas alén da renda básica. Pero, en calquera caso, repito, nunca apreciei a dimensión autoxestionaria dun proxecto que parece que ten, antes ben, unha dimensión fundamentalmente institucional. Guille? Dúas cousiñas. Simplemente unha connotación que sempre vexo cando falamos de decrecemento, non? Que é a falta de positividade no asunto. Sempre falamos desde un punto de partida moi negativista. Penso que o decrecemento non ten que ser, xa a palabra de por sí, de crecer, soa certamente como estar en un lugar e ir para baixo, non? É unha cousa que é verdade, pero que soa un pouco, a utilización das palabras é un pouco negativista. E cando, por exemplo, falamos de descomplexidade, é moito máis sincero decir simplificación. É dicir, algo positivo. Positivizar as cousas, penso que facilitaría o rollo. Outra cosa que quería que comentaras eso, se a ti tamén te parece ou se pode mellorar falando, non? Comunicativamente falando. Outra cosa que falabas que falaches das trabas que poñen organizacións políticas, que poñen sindicatos, a idea do decrecemento e tal. Eu teño que dicir unha cousa, na nosa cidade temos unha organización que é a Marea de Vigo, que no seu programa político leva medidas de crecemento, polo menos
leo no punto 4 do seu programa, leva medidas para a planificación urbanística do hábitat en política municipal para preparar a Vigo ante o pico do petróleo, e ten outra que con 15 medidas nese termo, política municipal en materia de transporte para preparar Vigo ante o pico do petróleo, ¿no? Pouco a pouco se vai introducindo, e non digo que isto non estou facendo porque vai a facer campaña da Marea, sino que porque se pudo incorporar ese programa, porque eso foi unha incorporación dunha persoa que propuso incorporala por medio da responsabilidade de poder incluir ou non, un grupo de xente avalou a proposta e púdose incorporar. A miña pregunta é, ti non crees ou como ves os métodos, digamos, democráticos ou de repartición de toma de decisións importantes nos ámbitos como facilitadores a de que ideas tan necesarias como el entendimiento del decrecimiento entre las sociedades pode ser real, es decir, a democracia como ponte para que o decrecemento sea unha realidade. Bueno, a palabra decrecemento non é perfecta, mas eu estou na obrigación de chamarte a atención sobre outra dimensión diferente da que mencionaste. É verdade que é un termo negativo, mas é un termo que ten unha virtude e é que é provocador. E provoca unha discusión que probablemente de non ser negativo non se daría. En ese sentido, eu sospeito que até agora é unha palabra intelixente que permitiu que un movimento crítico do que probablemente unha das consecuencias é o que contaches na túa segunda observación empezase a agromar con algunha fortaleza. Permíteme de todos os xeitos que neste caso bote man da ironía. Contei moitas veces que hai bastantes anos, un día, tecleei por primeira vez no Google a palabra decrecimiento e recibí unha resposta automática do sistema que rezaba: non estará usted equivocado? Non querrá teclear por un lado D y por el otro crecimiento. E eu dixen, a ver, si Google nos disuade de empregar a palabra de crecemento, algo estaremos a ver. Lémbrame un pouco a unha consigna que empregábamos hai moitos anos que decía: cando non saibas o que facer, fai o contrario do que recomenda o xornal ABC. É sempre efectivo. Segundo, a ver, proposo unha discusión delicada. Non coñezo o programa da Marea de Vigo, de Marea en Vigo, e non quero meterme en ámbitos que non son os meus. Expreso simplesmente os meus receos, que son fundamentalmente dous. Un, estás absolutamente seguro de que o programa de Marea en Vigo non é un programa antes de capitalismo verde que de decrecemento? Isto de que compre tomar en conta o do pico do petróleo é algo que pode ser aceite por moita xente. De feito, é aceite por forzas políticas mesmo conservadoras. De tal maneira que é unha pregunta honesta. Non teño a resposta, mas hai unha diferencia fundamental. O capitalismo verde é un procedimento que mantén o capitalismo e concebe a natureza como unha fonte de negocio, de tal maneira que, se un olla as cousas no ámbito polo miúdo, pode parecer que está a modificar a realidade de maneira saudável, cando o proceso de fondo non é o tanto. Segundo, en que medida ese tipo de programas non se axeitan a perspectiva dese manifesto que correu por aí hai 2 anos, o manifesto chamado Última Llamada. Eu me preguntou algunha vez por que non asinei ese manifesto. E eu tive que responder en 2 estadios. Primeiro, eu concordaba co manifesto. E se tiña algunha discrepancia era menor. Non xustificaba que non asinase. Pero eu sabía quen ia asinar ese manifesto. Entón, claro, ver que Xosé Manuel Beiras, que Pablo Iglesias, que Juan Carlos Monedero, o que Ada Colau asinaban ese manifesto, fixo que me cheirase un pouco mal. Por qué? Porque na súa conducta cotidiana
o que defenden ten moi pouco que ver co que reza ese manifesto, que repito que é un manifesto lúcido, consecuente, que plantexa as cousas en serio. Ollo, non é un alegato persoal, simplemente afirmo que a vida política hoxe é unha vida dramáticamente cortoplacista. Botei unha ollada ao programa xeral da opción que preside o señor Villares na Galiza, e obviamente non é decrecentista, é unha opción de corte socialdemócrata consecuente, se queremos decirlo así, algo que me parece respeitável. Non levo as miñas discrepancias máis lonxe, mas teño que dicer que non é a miña opción. Isto é, que seguimos estando en ámbitos... E por que? Polo que dixen antes, autoxestión e colapso. Onde está a autoxestión no programa de forzas políticas que siguen pensando que a resolución dos nosos problemas principais pasa por representantes nas institucións, aínda que fagan outras cousas? Non o negarei, non son tan sectario como para afirmar o contrario, mas sigo pensando que hai aínda distancias moi notables que expreso simplemente de maneira cortés. Temos dous turnos máis de palabra, pero pidovos un pouco de brevidade, porque non nos Eu tamén. Que non queda moito tempo, ele ten que ir a dar outra charla agora a continuación. Non, perdón, é que xa están pechados as palabras. Vas, ti? Quería decir que me pareceu moi interesante a intervención do compañeiro Daío Brazos, que decía que le ganou, que ainda estaba aprendendo todo isto. Pareceu moi interesante polo pavor, polo pánico ese que semellaba ter el, e supoño que moita xente como el, ao decrecemento tecnolóxico, a desta modernización, non? Pero vamos, eu quero asegurarlle que os que xa temos máis anos, a súa idade, pois mellor non tiñamos teléfono móvil. Non tiñamos teléfono móvil, pero estábamos en contacto cos amigos e se cadra máis, porque íbamos á súa casa a petarlle na porta se o queríamos ver, ou ao campo onde facíamos deportes dos océanos, ou unha taberna que frecuentábamos os 18. Entrou que eu, dende que teño teléfono móvil, vexo menos os amigos, porque collo, mando unha mensaxe e digolle, xa nos veremos, a ver cando nos vemos. E quero decirlle a ele, os que pensen como ele, que dicía que era mozo, que seguramente non coñeceu isto do que estuve falando, isto de ir polas casas dos amigos, chamándos. Quero dicir que había máis contacto cos amigos, seguramente, cando tiñas túa idade, que a que teste cos teus agora, que andades con SMS. O do SMS, o WhatsApp e tal, non é contacto. É dicir, eu que tive un contacto, o que che estuvo contando cos amigos. Mas conta o pesados que eran os nosos amigos, conta tamén esta parte. Para mí é moito máis pesado o WhatsApp. Para mí é moito máis pesado o WhatsApp. É dicir, comparado co WhatsApp, eu tiña contacto. O WhatsApp non é contacto, do modo de vista dos que aquí xa temos máis anos, non? Por exemplo, ti perdes o teléfono, é un auténtico desastre. Ti sabes o número de teléfono de algún amigo teu? Así, agora mesmo en memoria. De cantos? Dous. Ya tienes dos amigos. Xa, des dous amigos, fíxate, seguramente. Aseguroche que, bueno, calquera dos que temos máis de 30 anos, habíamos, que sei, 15, 20 números mínimo, non? E logo, outra cousa interesante, que foron os dous argumentos, e, bueno, por exemplo, é dicir, xogábamos o trompo, non os videoxogos. O trompo valía 20 pesetas, un videoxogo caduca enseguida, non? O trompo era eterno, hasta que xo partía. Ou o millor non víamos tanto porno e non tiñamos cibersexo, pero, joder, o millor tiñamos máis sexo, fíxate. É dicir... Tampouco é verdade, Pretendíamos, en vez de marchar, ligábamos os padres. E agora vou máis rápido, atopei uns argumentos que se esgrimen moito cando se fala de crecemento. O primeiro, o de que os robós nos liberan. E é certo, eso sería así de termos unha automatización dos procesos productivos sana, pero Keynes, un tipo tampouco sospeitoso, de revolucionario como Keynes, advertiu hai 80 anos de que, de seguir así, hoxe por hoxe precisaríamos traballar 4 horas o día, mantendo uns niveis de paro moito menos tal, e un nivel salarial aceptable. E os pioneiros da cibernética, 20 anos despois, calcularon que Keynes estaba equivocado, porque hoxe por hoxe precisaríamos 2 ou 3 horas de traballo, eso sí, un traballo moito máis repartido. E logo, outro argumento, de dicir, bueno, tío, o planeta reventa, pero
vamos a Marte, explotamos Marte, eso que decías de ir pola galaxia e tal. Claro, pero eso é, claro, é a fuxida cara adiante, é dicir, en troques de colapsar no sei que, pois acabamos colapsando o sistema solar. ¿Qué se puede marchar? 50 personas, 100 personas. Nico, no cabe el debate, Nico. No cabe el debate ahora. No cabe el debate, Nico, no hai tempo, no. Desculpa, Nico, non cabe debate. Non cabe debate agora mesmo. Pero podemos quedar debatides vos, pois. Pero ponente non pode. Non, pregunta, non, Claro. observación. Pues vamos a ceñirnos as preguntas. Por favor, Concordo todo excepto iso do sexo que non era evidentemente verdade. Non, non é certo, non. Siga, siento, está pechado. Sí, solamente dos preguntas bastante No, general. disculpa, que está xa está pechado o turno de palabras, que... Sí, sí. Mira, a min vaiseme o pensamento. Fai uns días que me chegou, me entregaron un libro que fala sobre a experiencia kurda de Rojava e tal, non? Como aquí isto vai ao colapso, é dicir, a alternativa a esta sociedade, de algún xeito pode ser un referente actual a experiencia que se está dando ali ou non. Non sei se ti che merece a pena esa experiencia.